documentos. Cales van a ser mulleras para perpetrar atracos. Eu traio isto. Va, isto pa que? Se lo manda una merda pinchada en un pavo. E ti traxe a linterna? Pois a verdade é que non has ido a topado. Dime eu. Ai, por eso non a topaba. Todo excusas. Sincronizamos os reloxos? Pois si, sincronizados. Sabes que? Igual temos sorte, deixaron a porta aberta. Pensas que son parvos? Penso sí. Pero esta puerta parece que ha pechado. Non pasa nada, teño a tarxeta. A tarxeta? Por nas películas funciona casi sempre. Ti sí que te montas películas, muller. E tes cartos na tarxeta, porque na casa se que non gostes. E ti como sabes? Non che fagas interesante a estas alturas. Vos agora canto máis interesante estou, sonche como bobiño. Ai, sí. Pois vamos a ver se buscamos o buraco, vale? Me parece que das dúas, que pouco fina, das dúas que sempre fucha máis bruta. A ver, se en vez de cartos vas a lavar outra cousa. Menor marxamos. Xa que viñemos até aquí, couba. Pasa que vamos a necesitar un martelo para romper a porta. E temos que ir ao bricoquín e logo volver, estamos apañados. A noite é xoven, hai tempo pa todo. Ai, xa, que os teus refrán sobre o tempo. Como é ese outro de que o tempo non se quede Deus? O tempo é Deus que non dá. Dará así, pois xa podía ser máis xeroso cos cartos igual. Que pouca mentalidade tes, non tes confianza na abundancia. Ok. Pois a abundancia é o contrario da miseria. Xa sei o que é abundancia. Pois que non diría? Anda, mira, móvete. Que temos que entrar, sin que nos vexan as cámaras. Pois sí, ten razón. Pois podemos tapalas. Tapalas? Con que? Cas bragas? Pois había lle costar traballo recoñecernos. Sí. Pero mira, pensa en outra cousa. O único que nos queda é pedir limosna cando abra a porta do banco. Mira, parece que hai alguén dentro. Sí, sí, parece, sí. Parece que está dormindo. Non te fies moito. Desde cando a xente durme nos bancos? Pois desde que lle quitan as casas. Pois vamos a chamar e probamos, vale? É o que te escuro. Oia! Oia! Boa noite! Non se asuste! Está xorro. Pode abrir. Parece civilizada. Ai, que mareo. Onde estou? No banco, señora, no banco. En que banco? Nos dos cartos. Eche da nosa quinta, pero quero conservada. Quen di vostede, señora? Tamén veñen o váter. Non os cartos. Olla, váter temos na casa, pobres pero limpas. Non estaba mellor a súa idade. Te mando por aí algo. E non temos nunca dela que imos tomar. E se vostede nos invita? Ai, os comedores sociais, estupendo. Quero comer a miña comida. Eso é, tan mal non estamos. Ah, sí, eso seguro que van a peruqueira. Home, por Dios, unha cousa non ten que ver ca outra. E vostede que? Esperando a que abran. Hai cousas raras en todos os sitios. Pero non lles digo, viñen retirar cartos. Mareime, despois fun ao váter, despois xa non xa. Ai, xa, todo borroso, non? Chegou a verdade que dicías, hai che cousas raras en todos os sitios. Cousas raras? É que nunca lles pasou a vostedes, logo. Mira, penso que será mellor que nos marchemos. E volvamos noutro momento cando isto este máis despexado. Diso nada, non imos marchar cos petos baleiros. Pero só colleremos o que nos deben. Mas o xuro, só nos faltaba. Vos tendrás que ir a buscar a caixa forte. Pois irei. E que vamos a facer con eso? Que nos vixila a porta. Bueno, pues que nos vixila a porta. Sí.
xa que abrín a porta, merecerei algo. Diga. 60 para vos, 40 para mí. Diso nada. Vai, ó. 80 para nós e 20 para ti. Non é tonta, non é tonta. Nin para ti, nin para min. 75 para vos e 25 para min. Bueno... Urra! A topeina está aberta! Que sorte tivemos! Feito! Vamos, sorrindo!